Boas, chamo-me Silvina e vou vos contar a miña historia. Con 12 anos pasei a secundaria, a xente empezou a meterse comigo por o meu físico. Ainda que eu era unha rapaza normal. Insultábame por os pasillos, e os profes ignorábame, facíanme sentir inferior cando non o era. Cando chegaba a casa choraba, e meus pais víanme pero non facían nada. Decían que eran cousas de nenos, cando en realidad era moi grave. Pensei no suicidio unhas cantas veces, pero non me atrevía. Busquei axuda non a nivel social, senón a nivel psicolóxico. A verdade é que me axudou a superar, meus pais non o comprendían, e por iso tiven que madurar antes de tempo. Agora teño 24 anos e superei isto por mí mesma. Non fagades acoso escolar porque é un verdadeiro inferno. Esta é a miña historia, pero como a miña hai milleiros delas. Podría ser!